programa onde os alumnos e alumnas do Colexio Plurilingüe Maristas e Inmaculada de Lugo desenvolvemos e compartimos as nosas competencias lingüísticas. Eu son Lucía Burdeltrigo de terceiro A da ESO e hoxe, para os 21 días co galego e máis, imos entrevistar a Mónica Cortón Vázquez, directora de Deseño Gráfico e Maquetación de Datum GIS. Hola, Mónica. Hola, Lucía. Benvida a esta entrevista de Aprendo Parolando e moitas grazas por concedernos a entrevista e por concedernos o teu tempo. Gracias a vos. Hoxe nos contar un pouco sobre o teu traballo nesta empresa, verdade? Sí, Perfecto, pois a que vos dedicades? pois somos unha empresa de arquitectura, de urbanismo, de servicios cartográficos que nos dedicamos basicamente a preparar a facer mapas de localización de recursos turísticos, rutas de sendeirismo, servicios, de todo o que se poida plasmar nun mapa e, ademais, o levamos ao campo da informática, plasmando toda esta información en apps informáticas e nunha páxina web tamén para que esteña esta información toda digitalizada. Como xurdiu a idea? Pois a idea é que hai moita información que non se dá recollido toda nun mapa físico, nun soporte físico, entonces pois a mellor forma para manter esa información tanto actualizada como meter toda a información posible, pois é facelo neste caso plasmando nunha app, varias apps, en unha web, para que esteña a disposición de todo o mundo, que seña fácil de localizar toda esa información e, sobre todo, de actualizar, que sempre esteña actualizada. Como se chaman as apps? Pois as apps, ahora mesmo hai 15 no mercado, son gratuitas. O nome é El Camino en tu mano, da web é Caminos do nome de cada concello, que ten esta aplicación, que ten recollida toda a información das súas rutas, dos seus recursos turísticos, dos servicios, e toda a información que eles queren que volquemos nestas apps. A parte, temos tamén unha que recolle todo o Camiño Real, que cruza varios concellos en Lugo, e un par de concellos de rutas de BTT, de bicicleta todoterreno. Antes me comentaches que tiñades unha sección de arquitectura. Que tipo de traballos realizades deste tipo? Pois de arquitectura civil, moito traballo para concellos e tamén de traballos de rehabilitación, tanto de rehabilitación de vivenda como de espacios públicos. A maiores tamén facemos outros traballos de preparar a información necesaria, o papeleo necesario, as memorias para unhas subvencións de eficiencia enerxética que ahora mesmo se está levando a cabo moito dese traballo e, para axudar ao usuario, a quen quera acceder a esas subvencións, pois a recopilar toda a información e facerlle todo o traballo. Aparte destes traballos de cartografía, arquitectura e as subvencións, facedes outro tipo de cousas, outro tipo de traballos? Sí, tamén acabamos de preparar un traballo que é unha guía turística, que recolle espacios naturais, enfocada hacia os espacios naturais, pero tamén moita información turística, de gastronomía, etnografía, artesanía de un concello, que vai apoiada con un material didáctico para os pequenos, para que aprendan tamén toda esta información dos espazos naturais que temos e de toda a importancia que existe en cada concello, enfocada hacia os pequenos para que aprendan ao mesmo tempo que se divirten con eso. Acabando a entrevista, gustaríame que me contaras un pouco se estás contenta co teu traballo e co traballo cooperativo do estudo. Sí, claro, moi contenta co meu traballo porque me gusta moito, porque estou aprendendo constantemente, vendo cousas novas, estamos cambiando de rexistro porque xa ves que é moi variado o que facemos, sempre aprendendo, co cual é un traballo que sempre te ten enganchada con cousas novas. E o traballo colaborativo, por suposto, que somos un equipo de xente nova, con ganas de traballar, que
nos levamos moi ben e que nos coordinamos moi ben entre todos e bueno, que non podo pedir máis, a verdad. Acabamos de ver como Mónica nos conta un pouco sobre o seu traballo, os traballos que están a facer, os traballos que teñen pensados para o futuro, cousas un pouco máis xerais sobre este traballo tan creativo e diverso que fan. Foi un placer poder contar contigo, Mónica. Unha vez máis agradecemos o teu tempo. Espero que gozasen desta entrevista, espectadores de Aprendo por Orlando. Un saúdo. Un saúdo.